O pé desta fermosa igrexa de Santa María, atopamos os produtores das acreditadas favas de Lourenzá, ofrecendo o mellor da súa colleita. Durante toda a fin de semana, celebrouse a 26ª edición da Festa da Fava de Lourenzá, que foi todo un éxito de público e vendas. Moita asistencia de xente, como moi ben pois podedes comprobar aquí, e onte foi unha xornada maravillosa, o tempo nos acompañou e foron moitos os visitantes que acudiron aquí a Lourenzá. Venderonse pois preto de 420 racións de favas, o cal pois é unha cifra que, bueno, que deixa ver que houve realmente pois moita asistencia de xente. Son unha xornada vendeuse ao redor dunha tonelada de favas. Non é de estranar, porque a súa zona vai máis aló de Galicia. Pois teñen moi boa fama, la verdad. Nosotros cando as compramos ali pensamos que poden ser desta zona e dá moi bon resultado. E te, además, vou levar favas para o caldo tamén, que sendo asturiana, pero eu son galega, con lo cual, pois eu tamén fago caldo en Asturias. Ahora precisamente acaban de salir uns de Mallorca, Madrid, para fora de Galicia vai, para bastantes sitios. A feira é o mellor lugar para apreciar no seu esplendor a gran variedade de favas. Esta é a verdina do marisco, que se fai con bacalao, con almeja. É diferente, é un gusto totalmente diferente da fabada. Hai que poñela a remollo tamén, igual que do eso. Dicen que non se debe cocer con auga con cloro, incluso ningún tipo de faba, que se endurece. Hai moitísima diferencia esta. A seca hai que poñela a remollo o día anterior, despois o día seguinte cociñala. A fresca, que é esta outra, pois esta non necesita, esta vai directamente á pota para cociñar e non necesita remollo. Esta é moito máis suave que a blanca, moi mantecosa, e bueno, esta consérvase no congelador durante todo o ano. Hai quen prefire as do caldo. Comprei un quilo das do caldo. A 4 euros, ven. E a mí gusta má fava esta de Lourenzana, é un poilín cara, pero é buena, é buena. Na feira, puideronse degustar noutras receitas. Sen auga fría todo, poñemos as favas, botamos unha cebola, dúas follas de laurel e un chorriño de aceite de oliva. Seguidamente, aparte, faigo unha salsa con allo e cebola, hasta que está todo ben pochado. Unha vez que está pochado, botolle pimentón picante e dulce, pimenta blanca, dúas cucharadas de fariña e un vaso de tío Pepe. Buenísimas, buenísimas están. Hai que comelas para saber, están buenísimas. E mesmo en lata de conserva. Hai unha fava que é unha ensalada, xa con varios produtos, que é para comer, que está aquí, é para comer fresca completamente así. Se lle quer o consumidor o gusto, añadir un pouco de máis aliño, pero logo temos callos, pulpo, setas e bacalao. Quen as catou non ten dúbida ningunha. Moi ricas, moi ricas. Están buenísimas, hombre, estamos en la tierra de las favas, no? Aquí non son buenas, cando van a ser? Donde van a ser? Este ano a colleita foi menos abundante. Bueno, menos colleita, un poquinho máis pequena, bastante limpia, porque como non choveu, pero bueno, un poquinho máis pequena, e menos cosecha. Pero a fava é moi saborosa. É a mellor que hai, non ten piel, coce enseguida, é blanca como as flepas da neve. É o que hai, é a mellor do mundo. Esta edición da Festa da Fava, que é de interese turístico galego, incorporou moitas novidades. Houbo postos de membros de Agricultura Ecolóxica, participou como convidado o Concello de Taramundi e os artesáns ocuparon cos seus postos o claustro do mosteiro.